Señor Rueda, de verdade, é bochornoso o seu papel como comercial de Altri. É bochornoso que en vez de vir aquí e decirnos que o que vai facer despois desa multitudinaria manifestación, o único que veña aquí é en modo escapista. E sabe que delata eso? É que este proxecto é indefendible. Señor Rueda, por favor, rectifique. Non lle pido xa que escoite o BNG porque sabemos cal é a súa soberbia, pero polo menos teña un pouquiño de humildade e escoite o que lle dixeron miles de persoas neste país, que as súas vidas están antes que os intereses desa multinacional que, por certo, vai de ganchete e de socio de Grinalia, donde, o casualidade, temos a exconselleira de Medio Ambiente querendo colocar unha bomba ambiental no corazón deste país. Para iso valen as portas giratorias do Partido Popular. Aquí pasamos de navallada no corazón de Galicia da AP9, que decía o BNG, a unha cuestión de país que me escribía vostede nunha carta que me mandou hai unha semana, señora Pontón. Pasamos de bomba ambiental, o mesmo que están dicindo agora mesmo, sobre este novo proxecto, que era Alcoa, a decir que hai que intervila, nacionalizala, porque se ten que quedar a toda costa onde está, señora Pontón. Polo tanto, sempre fan igual, sempre fan exactamente igual. Por tanto, é moi difícil creerlles. Eu tampouco lle pido que me crea a min. Non convirtamos isto, como vostedes pretenden dende o principio, dende que perderon as eleccións e necesitaban unha bandeira, señora Pontón, unha cuestión política, de facer a demagoxia que sempre fan. Vamos a escoitar os técnicos, eses técnicos que vostede defende tanto, defende a función pública e despois a está demonizando e dicindo que digan o que digan nunha análise obxectiva o que ten razón é o BNG e os seus intereses políticos. Señora Pontón.